benvidos, benvidas a unha nova edición de Sesión Plenario. Benvidos, benvidas á 8ª edición de Sesión Plenario. Unha sesión que, ademais, é especial porque se emite no día de Nadal. E, bueno, temos nós, ademais de xuiz, pois o noso Papá Noel particular, xerente de Discoteca Hermo e de Bar Paz Tibor en Meira. Plenario Veiga, que tal? Moi boa. Moi boas, que tal? Como andamos? Bueno, vemoste perfectamente habituallado, eh? Xa estou probando nos disfraces xa pa noite. Moi ben, así nos gusta. En esta 8ª sesión plenario, pois imos ter, claro, dous novos concursantes. Por unha banda, imos baixar ata a comarca da Ulloa, porque ali temos, case podemos decir que o xefe da Ulloa. Cuman, que tal? Moi boas. Que tal? Que tal todo? Como vai todo? Bueno, aquí andamos. Todo Vendo ben, de o fútbol momento. un pouco desde outra perspectiva agora ou como é o conto? Sí, fútbol desde a grada agora. Ainda que ido algunos veteranos, pero bueno, non é o mismo que antes tampouco. Non é a mesma exixencia. Pois que No. sí que lle dá a máxima exixencia aínda é Diego Chao, un auténtico goleador nato. Que tal, Diego? Moi boas. Boas a todos. Que tal? Que tal vai a cousa este ano por Xove? Aí vamos. Aí temos aí pasando unha mala racha agora, pero bueno, esperando xa con anxo novo ano para que as cousas cambien. Pois a recargar pilas neste Nadal e nós aproveitamos para seguir na nosa, para seguir con sesión plenaria. Así que, sen máis, imos comezar esta sesión coas seguintes preguntas. Pois primeiro comezamos coa primeira rolda de preguntas, que vai ser por deferencia clasificatoria para Cuman a primeira das preguntas desta primeira rolda. Ademais, vai ter que ver con Mundial, que ven de rematar. Aí vai, Cuman. Por como sona o seu apelido, que xogador titular da Argentina campeoa mundial podería ser dun concello de Lugo? Dalle. Un xogador titular con Argentina neste mundial que, por como sona, pola súa pronunciación do apelido, podería ser dun concello de Lugo. Viche os partidos do Mundial, Cuman? Sí, estou pensando estou quedando con a alineación de Argentina. Viche a Argentina, hai un xogador Titular. que... De Paul. Pero que Rodrigo de xogador? Paul. Rodrigo de Paul. Señor, é correcto. Ese cadra me cerca. Pois saliu penúltimo. Tiña trampa, porque de como se escribe a como sona, se non te fijas... Como se pronuncia. Claro, en como se pronuncia... A ver se non o chama Lino este inverno ainda. Que teña o móvil operativo, amigo Rodrigo. Ollo con Rodrigo, que pode ser unha das fichaxes do mercado de inverno do Pol, non descartamos nada. Pois, primeiro acerto para Cuman. Imos agora con Diego. Seguimos falando case que de Mundial. Diego, hai un xogador do Brollón que ten o mesmo alcume que un dos Lionel da selección argentina. Como é ese alcume que ten o xogador do Brollón? Hai dous. Scaloni. É correcto. É Messi. Messi, que xa falamos no seu día pois do Messi de Boiriz, non podíamos deixar o de Brollón, a David López Freán, que se chama David López Freán, de Santalla, de Bóveda. Moi ben. Pois aí está ese saúdo para David Messi do Brollón. Continuamos ca segunda rolda de preguntas. Polo momento, 1-0 favorable a Cuman. Pois veña, deixamos xa de lado o Mundial e falamos do fútbol daqui. Cuman, cales son as dúas cores da primeira equipación do San Roque? Dalle. Verde e blanco. Non? Verde e blanco. Sí, señor. Sí, señor, verde e branca. Resposta correcta. Resposta correcta, por exemplo, pois vénsenos á cabeza o Betis, que tamén xoga
De verde e blanco. De verde e branco. Seguimos con Diego. Cales son as dúas cores da primeira equipación do Alfoz? Dalle. Verde, blanco. Tamén correcto. Esta non che quedará moi longe tampouco. No. Pois, efectivamente, o verde e branco, aí vai pola provincia adiante, e neste caso, pois, viste equipos como o Alfoz e tamén o San Roque. 2-1, favorable a Koeman. Imos ca terceira rolda de preguntas. Para Koeman, forma parte da portería e tamén é o nome do campo de fútbol onde xoga o Rubián. Dalle. É un elemento que forma parte da portería e tamén é o nome que ten o campo de fútbol do Rubián. Cal é ese nome? Están me pillando, eh? Non me acordo como estaba o campo do Rubián. A pista está en que é un elemento da portería. 5 segundillos máis, Koeman. O Longueiro. O poste, amigo, o poste. O poste. Sí, señor, o poste. O poste, sí, señor. Sí, que dá nome Pois tamén o poste. ao campo do Rubián. Sí, señor. Aí está, o balón petou no poste do poste, non? Podemos dicir, cando un balón vai ali, a cepa do pau, os balóns petan no poste do poste, o campo de fútbol do Rubián. Seguimos con 2-1 no marcador, seguimos nesta terceira ronda de preguntas, ten opción de empatar Diego Chao. Para ti, Diego, é a cría da pomba, da paloma en castelán, a pomba en galego, é a cría da pomba e tamén é o nome do campo de fútbol do Muimenta. Dalle, Diego. Movimenta o pichón. Sí, señor, resposta correcta. O pichón, que lo teño aquí ao lado. Pois precisamente estou emitindo desde Ermo, cadrame aquí reto. Está cerquiña. Plenario, que máis que pombas, porque o pichón é a cría de pombas, por aí Bueno, hai vos páxaros, non? Por aquí o que temos é vos páxaros, sí, non hai problema. Hai cada un de Moi cara. ben. Pois aumenta a emoción nesta oitava sesión plenario, porque imos 2-2 no marcador, e imos pa cuarta rolda de preguntas. De novo para Koeman. Cantas edicións existen xa da guía Fútbol en Lugo, elaborada por Fútbol en Lugo coa colaboración del Progreso? Dalle, Koeman. 4. Sí, señor, correcto. Van 4 edicións, a ver se no 2023 vamos pola quinta, ou Iván? A ver, intentarase continuar aí con ese tradición, xa é tradición esa guía en papel de Fútbol en Lugo que sacamos en colaboración con El Progreso. Pois imos para quenda de Diego, 3-2 favorable a Koeman, pode seguir empatando Diego. Esta para ti. Que equipo feminino se fundou este ano na provincia e compite na segunda Galicia? Diego, dalle. A segunda Galicia... O San Lázaro. Equipo feminino. O San Lázaro, creo. Sí, señor, resposta correcta. O San Lázaro, que está sendo un dos equipos de moda do fútbol feminino. Ten como adestradora a Luchi, ten como coñecido por aí tamén. De Meira. Pois sí, sen dúbida un dos equipos que está sendo revelación esta temporada no seu primeiro ano, San Lázaro. Resposta correcta, Diego. Seguimos 3-3, máxima emoción. Chegamos á quinta rolda de preguntas. Esta vai para Koeman. De que parroquia é o equipo de fútbol da segunda Galicia chamado Río Sil? Dalle, Koeman. De que parroquia? A parroquia do Río Sil. De Sober.
A parroquia Sobera o concello Última bala aí, Kuman. Simplemente eso. Sobera é o concello. Preguntamos pola parroquia. A parroquia. Tío, sí. Non sei, Quedámonos sí, en tempo. non sei. é a parroquia de Neiras, que era o concello de Sober, como ben dicías. Efectivamente, en Neiras é onde está a sede oficiosa do club, valeríanos como opción Neiras e valeríanos tamén as parroquias de Proendos e da Figueiroa, porque dá esa circunstancia de que o campo da Carqueixa onde xoga o Río Sil está entre esas dúas parroquias, entre Proendos e Figueiroa. Aí recolle un pouco o Río Sil, pois ese fútbol que había nos 90, nos 80, das parroquias do concello de Sober, valeríanos esas tres opcións, Neiras, Proendos ou Figueiroa. Non sabía. Bueno. Bola de partido para Diego Chao. Imos 3-3 no marcador. Última pregunta da quenda habitual para Diego e tamén vai de parroquias. Diego, de que parroquia é o equipo de fútbol da Terceira Galicia chamado Catro Roldas? Dalle. Parroquia. Plenario, Catro Roldas a pouco chega, non? Era. Como? A pouco chega Catro Roldas. Vai empezando. É calé. Vai empezando. Catro Roldas, Terceira Regional. Cal é a súa parroquia? Últimos segundinhos, Diego. Sí. Non sei. Pois de Román, da parroquia de Román, no concello de Vilalba. É que sabía que estaba en Villalba, pero o concello, o parroquia non sei. Claro. Hai que ir por ali ás festas, ir máis aos vermús e aprendendo parroquias. Pero bueno, Hai unhas cuantas festas ali, por certo, está isto bonito, está quedando unha sesión bonita. Pois, moi ben, imos entón a morte súbita. Pasamos á pregunta eliminatoria xa, quen falle, un de vos ten que acertar, evidentemente, e quen falle, pois queda eliminado. Imos con esta rolda extra de preguntas, 3-3 no marcador. Vai de novo, pregunta para Kuman. En que categoría xogan o Carballedo e a SD Chantada feminina? Dalle. En segunda, femenina. Sí, na segunda Galicia, sí, señor. Resposta correcta. Primeiro acerto desta rolda extra para Kuman, é correcto esa resposta. E imos agora, pregunta para Diego. En que categoría xoga o Peluquería Mixta Friol B? Dalle. Pero na primeira. Resposta incorrecta. Xoga tamén na segunda Galicia. Peluquería Mixta Friol B, na segunda Galicia. Pois sí, o filial do Friol, o equipo que está na terceira categoría, digamos, o primeiro equipo, terceira categoría do fútbol feminino estatal, o seu filial, precisamente este ano, sí está chegando na segunda Galicia. Diego non iba desencamiñado porque, bueno, é un equipo que ven de descender precisamente de primeira a segunda o pasado verán, así que andaba a cousa aí. Bueno, pois con esta rolda extra de preguntas, finalmente sí temos gañador desta oitava sesión plenario con victoria 4-3, axustadiña de Kuman sobre Diego. Así que, Kuman, moitísimos parabéns e vémonos na seguinte rolda. Vale, moitas gracias. Kuman. Parabéns, encantado. Gracias.
Diego, grazas tamén por participar. Houbo que ir ao desempate desa rolda extra, bo nivel o amosado. E nada, grazas por vir, como digo, e vémonos por aí polos campos e polos bares da provincia. Moitas gracias a vos, é un placer. Plenario tamén, como sempre, moitísimas grazas. Unha aperta grande. E nada, bo Nadal para todos. Pasai boas festas. Salud. Igualmente, a todos. Igualmente, felices festas. Salud e fútbol en Lugo.